Informativo local. Televisión de Cerceda. Que tal? Saúdos, moi boas tardes, señoras e señores. Imos que información nesta xornada de luns, día 8 do mes de xullo, unha xornada a de hoxe, onde na radio e na televisión de Cerceda, se queren en internet, en rtvcerceda.com, pois falaremosles, por exemplo, de que durante todo este mes sigue aberto o plazo para anotarse nas actividades deportivas e culturais, tamén para os cursiños de informática e para os cursos de uso e manexo do teléfono móvil. Seguiremos lembrándoles o calendario festivo que resta para estes próximos meses no Concello, así como das subvencións municipais a deportistas, entidades deportivas, culturais e AMPAs, que sigue aberto o plazo, pero xa quedan poucos días. Recordamos a recollida de plástico agrícola que haberá o vindeiro luns, da ITV de maquinaria agrícola a finais deste mes, pero tamén dos campamentos de verán. Comeza hoxe a segunda quenda e aínda poderían anotarse na terceira e na cuarta quenda. Recordamos tamén que abriu o plazo para o turismo do Inserso para novas solicitudes. Recordamos o horario de verán do Punto Limpo e tamén do programa de benestar en balnearios da Xunta, que ten aínda o prazo aberto. Por último, no tempo, anticiparlles que para a xornada de mañán seguiremos con tempo algo revolto, con algo de nubosidade e, en este caso, temperaturas agradables. No que resta deste mes de xullo, sigue aberto o plazo para anotarse nas actividades deportivas e culturais que organiza o Concello de Cerceda. Actividades deportivas e culturais que se levan a cabo entre o Centro Cívico, a Polideportiva Municipal de Cerceda da Silva en canto a patinaxe, pero tamén actividades nos ximnasios municipais, tanto no ximnasio que hai na Avenida do Mesón como no ximnasio que hai ao lado da piscina. En calquera caso, estas actividades teñen un coste, pero teñen que anotarse previamente, teñen que acudir ao Concello de Cerceda, a planta baixa no rexistro de luns a venres polas mañáns ou a través da sede electrónica, anotarse as actividades deportivas e culturais que organiza o Concello. Por outra parte, tamén poden anotarse para os cursos de informática e de uso de teléfono móvil que leva a cabo o aula de informática a través do aula CEMIT por todo o Concello. Hai cursos para adultos e cursos para nenos en Cerceda e na Silva. Os cursos de informática para adultos aprenderán informática básica, procesador de texto, edición de fotos, vídeo, internet, correo electrónico, impresión, etc. En canto aos nenos, pois aprenderán o manexo do rato, xestión de arquivos, mecanografía, procesador de texto, memorias USB, en este caso ChatGPT, aprenderán cousas como, por exemplo, correo electrónico, robótica, etc. Isto para nenos e adultos. En canto aos cursos para aprender a usar o teléfono móvil, dende esta oficina se organizan cursos espallados por todo o Concello, en diferentes locais sociais, para uso e manexo do teléfono móvil. Hai cursos na Baixa, no Centro Social da Baixa, en Cerceda, os mércores polas mañáns, na Silva, que serán os venres, no local social, en Cerceda, que serán os mércores, no Centro Cívico, en Encrobas serán os martes, en Meirama os mércores, en Queixas os venres, en Rodís os martes, en Xesteda tamén os martes. Estes talleres de móviles, de utilización do teléfono móvil, se realizan de xeito quincenal e aprenderán axustes básicos, como poden ser chamadas, guardar contactos, volumen, brillo, tamaño da letra, fondo da pantalla, ou axustes máis avanzados como instalar, desinstalar aplicacións, actualizacións, notificacións, Wi-Fi, Bluetooth, uso dos datos, Sergas móvil para pedir cita móvil, ou fotos, Google Fotos, Google Maps ou tamén WhatsApps ou redes sociais. En calquera caso, si queren solicitar para estes cursos de uso e manexo do teléfono móvil ou de informática, estes sí son gratuitos. Poden facelo tamén a través do rexistro na planta baixa do Concello durante todo este mes de xullo.
Falámoslles de festas, porque van pasando os días e sigue habendo festas no concello de Cerceda, e por orden cronolóxico, as máis inmediatas, por exemplo, este venres que ven, día 12 de xullo, hai música en directo no albergue da estación de Queixas, na antigua estación de Queixas, no albergue, a 7:30 da tarde, tardeo con música en directo con los de la O, que serán os encargados de poñer a música. Pero tamén este venres que ven, día 12 de xullo, venres 12 de xullo, a Comisión de Festas de Meirama organiza Regreso aos 90, con xogos dos anos 90 para nenos e maiores e o primeiro concurso de tortilla de Meirama con degustación para todos os asistentes. Haberá música dos 90 co DJ Teo. Isto en Meirama o próximo venres, día 12. E máis adiante, o domingo 14, o domingo que ven, día 14, celébrase o San Cristovo na Silva. No seu cartel, pois hai misa solemne ás 12 do mediodía na honra a San Cristovo e irá seguido da procesión polas rúas da Silva, cos vehículos engalanados con premios para o mellor camión, ciclomotor, tractor, turismo ou furgoneta os que vayan mellor engalanados. Haberá sesión vermú coa Orquesta Galia, que vai a dar paso a un gran xantar no campo da Feira das Nenas baixo carpa, donde xa queren, si queren, poden retirar os tickets para esta comida que están á venta nos establecementos na Silva ou no teléfono 679 96 25 36. No San Cristovo da Silva haberá unha gran verbena pola noite ca Orquesta Galia. E tamén recordar que se celebra o Carmen en Rodís, que será o 16 de xullo, será o Carmen en Rodís. E máis adiante será o Carmen en Cerceda, os días 19, 20 e 21 de xullo. O venres 19 hai misa solemne a 1 da tarde na honra a Virxen de Fátima e na sesión vermú estará o grupo Dilema. A noite hai verbena con Zona Cero e disco móvil impacto co DJ Sonic. O sábado 20 hai misa a 1 na honra a Virxen do Carmen e na sesión vermú estará Alborada e na verbena estará Alborada e a Orquesta París de Noia. E o domingo 21 hai misa a 1 na honra ao Santísimo Sacramento e na sesión vermú e na verbena do domingo estará Tania Beiras. Máis adiante, a Festa Gastronómica do Cochiño, sábado 27 de xullo, Festa Gastronómica do Cochiño. E xa pasaríamos o mes de setembro, co Carmen Pequeno en Rodís, o domingo 1 de setembro, e as festas grandes de Queixas, o 7 e 8 de setembro, e as festas de Meirama, 13, 14 e 15 de setembro, e logo as dores pequenas con continuación para o sábado 21 de setembro. Falámoslles das subvencións municipais para deportistas, entidades deportivas culturais e AMPAs. Está aberto o plazo para solicitar esta subvención ata o 12 de xullo, hai de plazo. Serán obxecto desta subvención a promoción e impulso de actividades desenvoltas dentro do ámbito municipal, fomentando a utilidade pública ou interese social con carácter cultural, educativo, etc., fomentando o uso activo e creativo do ocio. En calquera caso, todas aquelas entidades que queran pedir estas axudas, lembren que as bases poden atopalas na web municipal www.cerceda.org e deben facelo no rexistro do Concello na planta baixa ou por sede electrónica. Se teñen algunha dúbida, poden chamar ao teléfono 981 68 50 01. En canto á recollida de plástico agrícola, o próximo luns 15 deste mes de xullo se fará unha nova recollida de plástico agrícola nas diferentes explotacións agrícolas e gandeiras do Concello de Cerceda. O procedemento para solicitar a recollida sigue sendo igual que nas anteriores ocasións. Os interesados deben chamar ao teléfono 881 04 67 76 para solicitar o servizo, indicando a cantidad de recoller e os datos do punto de recollida. O plástico debe estar nun lugar que sexa accesible para o camión encargado da carga con grúa, ao igual que o plástico debe estar limpo, sin residuos e atado en fardo. Se non é así, non se poderá efectuar a recollida. E a maquinaria agrícola vai a ter a súa ITV aquí en Cerceda, en concreto na Silva. Do 26 ao 31 de xullo se pode pasar a ITV de maquinaria agrícola no campo da Feira da Silva e vai a ser, neste caso, en horario de mañán e de tarde. ITV de maquinaria agrícola, en horario de mañán e de tarde. Se alguén quere pedir cita, pode facelo de xeito gratuito na web de sicitv.com ou, se quere, por teléfono 902
30 90 00. Comeza a segunda das quendas dos campamentos de verán que o Concello de Cerceda organiza para rapaces ao longo da época estival para a conciliación de familias, para a conciliación das familias e como alternativa de ocio para os rapaces. Dirixidos a nenos escolarizados ata 14 anos, terá lugar de luns a venres de 9 da mañán a 2 da tarde, dispoñendo dun horario ampliado de 8 da mañán a 3 da tarde. Nestes intres comeza a segunda quenda e se alguén quera anotarse para o resto das quendas tería que poñerse en contacto co Concello de Cerceda, cos servicios sociais no 981 68 60 68 por se aínda quedan prazas libres. O precio é de 50 euros para horario normal e de 70 euros se queren horario ampliado. Segundo os irmáns pagarían 30 euros. As quendas que quedan pendentes son a do 23 de xullo ao 6 de agosto e do 7 de agosto ao 21 de agosto. Falamos agora do programa do turismo social do Inserso, porque abriu de novo o plazo para as novas solicitudes. Aqueles que xa as pediran anteriormente xa non teñen que volver a solicitalas. Son as deste ano. 2024-2025. O Inserso abriu o plazo para novas solicitudes de turismo e estará aberto ata o 22 de xullo. É para aquelas persoas residentes en España que reúnan os requisitos de ser pensionistas de xubilación do sistema público español de pensións por viudez, en este caso por outro tipo de sistemas, pero que sexan pensionistas. Deben valerse por sí mesmo e non padecer alteracións no comportamento. Se queren ter máis información, poden dirixirse ao Departamento de Servicios Sociais que lle axudarán tamén a tramitalas. Poden chamar se queren por teléfono para pedir cita no 981 68 60 68. En canto ao punto limpo, recordamos que ao longo do verán, ata o 30 de setembro, o punto limpo de Cerceda, que está no Acevedo, ten o seguinte horario. Está aberto os martes e os xoves polas mañáns de 9:30 a 1 e os sábados pola mañán de 10 a 1:30. Un punto limpo que está ubicado no Acevedo e que nel deben depositar aquel lixo voluminoso, ou que polas súas características non pode ir os colectores habituais. Tamén quedan días aínda para aqueles que queiran disfrutar do programa de benestar en balnearios da Xunta de Galicia. Ata o 17 deste mes de xullo está aberto o plazo de inscricións para solicitar praza na 10ª edición do programa de benestar en balnearios que ofrece estadías en 15 establecementos de Galicia para persoas maiores de 60 anos. A Consellería explicou que o Goberno galego continúa mellorando esta iniciativa tan valorada polas persoas maiores o permitirlle manter unha vida activa e coidarse. Por eso este ano se incrementan as plazas hasta 1.230 e tamén se aumentaron os turnos, que irán dos meses de xullo ata decembro. O programa Benestar en Balnearios está destinado a persoas maiores de 60 anos. Se ofertan estadías de 10 días en régimen de pensión completa en 15 establecementos de toda a comunidade. O Goberno galego destina a esta convocatoria un 9% máis de presuposto que a pasada temporada. En canto tempo para mañán martes, o que nos di Meteo Galicia é que seguimos con un tempo revolto donde unha fronte que está pasando, non moi importante, achega algo de nubes, aínda que sin precipitacións, pero algo de nubes se achegarán mañán martes que serán máis importantes pola mañán. De cara á tarde o sol podería ser máis protagonistas. Os ventos seguirán soplando de norte, nordés e as temperaturas seguirán sendo frescas pola mañán e xa agradables durante a xornada. Pois co tempo rematamos o informativo de hoxe, nada máis. Gracias pola súa compañía. Saúdos na radio de Marisol Rodríguez e de Tomás Ramos na televisión de Manuel Eris, na redacción e quen lles falou Manuel Ángel Villa. Disfruten da xornada, moi boas tardes. Adeus.